A miña palabra para Ricardo Carballo Calero é gramática. Os dous primeiros libros sobre a lingua galega que adquirín cos meus pequenos aforros no ano 1969, cando ia iniciar os estudos universitarios, foron o Dicionario Galego-Castelán de Franco Grande, que nos deixou hai ben poucos días, e a Gramática Elemental del Gallego Común de don Ricardo Carballo Calero, a quen dedicamos este ano o Día das Letras Galegas. A gramática de Carballo temos que valorala no contexto dos estudos sobre o galego no ano 1966 en que saiu a primeira edición. Daquela, o coñecemento que tiñamos da realidade do galego era realmente moi deficiente. É verdade que existían gramáticas sobre o galego xa desde o século XIX, aí están as de Mirás, Saco e Arce, Valladares, Cubeiro, Lugrís Freire, por certo a primeira escrita íntegramente en galego, pero fora da de Saco e Arce as outras deixaban moito que desexar. Non podemos dicir que a gramática de Carballo sexa unha grande obra desde o punto de vista da ciencia lingüística, pero é unha obra moi importante desde outros puntos de vista. Foi unha achega realizada con moitísimo esforzo por parte do autor, carente en moitos aspectos do coñecemento global da realidade do galego do seu tempo, non por culpa súa, senón pola escaseza de estudos previos, e carente, tamén hai que dicilo, dunha fonda formación lingüística. Foi, durante moitos anos, coas súas 8 edicións, a gramática de referencia en Galicia. É un libro capital na formación dos estudantes de galego da Universidade de Santiago de Compostela desde 1966 ata a década dos 80.